Estuve pensando e imos facer un régimen. Un régimen, unha ditadura. Bien. Eu xa estou moi cómodo ca democracia, eu voto, hasta voto nas europeas, imagínate. Non é eso, refírome a que imos facer unha dieta. Ah, sí. Porque estuve vendo o Instagram e puxo Paulo Echevarría. Hombre, Paulo Echevarría, onde sacará o tempo co traballo que ten para poñer aí en Instagram? Pois sacou unha nova dieta, Paulo ¿Ah, sí? Echevarría. Sí. Desde que se separou de Bustamante non fai máis que sacar... Que dieta sacou? É a dieta da Colcale. Ah? A dieta do Colcale. Cale, Colcale. cale, A dieta do Colcale. cale, cale, Eso, Colcale. cale, A dieta do Colcale. cale. Unha berza. Colcale. Ai, a cale é unha berza. Ah, que hai que comer berzas, cabrona, sí, señor. O sea que sacou unha dieta para comer berzas e outro día vine un Instagram aquí, en Marisquería puxen os ventos de Madrid, sí, moi bien. Pero bueno, da igual, que porque non imos facer esa dieta, Ah, bueno, mellor. Imos facer outra Mellor. que lle preguntei á inteligencia artificial e chamase a dieta do 8. Parece mellor que a do 7, en principio. Sí. ¿No? Sí, sí. A dieta A do... dieta do 8. Sí. Ah, esa gusto. Veña, vamos, Que? eu arranquei xa. Que? A dieta do 8 xa se fixe científico, claro. Eso andaba pola rúa xa. A dieta do 8, comer pouco e tracatrá moito. No, No. eu a dieta do 8 é a única que conozco. A Anda, dieta do 8 chamase así porque consiste en beber ao día 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 xerras de agua. Cada día 8 litros de auga. Sí, cada persona. Ai, eu pensei que era na provincia. No, no, por persona, 8. Cada persona 8 litros de auga. Sí, sí. Sí, sí. E é o que imos comer. Non sei saber aquí meter outro baño na casa, Bien, bien. Pero non se pode comer outra cousa, Solo... Nada, solo... No, solo- non che colle nada no estómago que vas comer tomando 8 litros. Acórdate que teus pais viven nesta casa tamén, Ah, sí? Sí. Están a punto de chegar, ¿no? E eu a teu pai hai 40 anos que eu conozco e non lle vin beber un vaso de agua jamás. Pois meu pai vai facer a dieta Vai, como vamos sí, facer sí. Teu todos. pai sí, que toma as pastillas con miño, imagínate tú. Papá, mamá, Ai. Que tal, Aurora? hola mamá, ¿qué tal? ¿Cómo estás, mami? Hola, papi. Non lle dá un beso ao xenro, ni hostia, o que pasa aquí? Que tal, miña sogra? ¿Qué tal? Joaquín, vaise rir usted, vaise rir. Póñase aquí que lle vai explicar a súa Papá, filla. mamá. Explícalles aí. Hoxe, de Bueno, comer... sí, sempre. Bueno, sí, unha temporada. Sí. De comer temos unha dieta purgativa. Sí, van purgar, pero como os radiadores. Van quedar purgar como os radiadores, ya verá, ya A verá. ver, imos beber cada un 8 litros de auga. Non será moito. No, un cada vez, non teñe que ser os 8. No, non van xuntos. Xa sei que vai dicir teu pai. Que? A auga estropea os camiños. Todos. Non queda un dereito. Aí lo tienes, ves? O
Pois a ver como faz para que beba teu pai 8 litros de agua cada día. Meu pai vai nos beber como a ti. Veña, poñedevos aí os tres. Aí está. Colledes unha xerra cada un. Eu prefiero bebelos os 8 xuntos antes de deitar. Para non andar... Bueno, veña, vamos A probar, ver, pois. papá, colle unha xerra. Aí está. Sí, porque andar con vasos é tontería. No. O ter que beber 8 litros. Veña, bebede. Isto é un litro. Ese é un litro. Veña. ¿Qué tal? Muy bien, muy bien, muy bien. ¿Ves? Por eso se dice siempre, de este agua no bucarás. Que si de este agua no beberás. Muy bien, está muy rica, ¿eh? Sí, bebede outro Sí, sí. pouquiño, veña. Papá, bebe. Está boa, con moita cantidad ao millón, pero está boa, sí. Pero non vos sentides así como máis depurados? Sí, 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 sí. Sí? Depurados, sí, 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 muy bien, sí. Papá, a ti sinteste máis depurado? Sí, sí, sí. Que che vai dicir? Que che vai dicir eu? E tú non vas beber ou que? Eu xa bebín. Ah, sí? Sí. Ah, claro, tú tomaste xa en ayunas, claro. Eu xa tomei. Claro, claro. Papá, vistes como non morrestes por beber unha xarra de viño? No, pero que De viño, de agua. Ai, se fora. Sabes que pasa? Que eu así... Auga solo, sabes? Que? Sí, había que meterlle algo, verdad? Era mellor un barrantes, tío. Porque se bebes 8 litros de agua cada día, o que non podes tomar é magdalena, senón enchoupache aí dentro, e ese non dar botado. Non te preocupes. Digo eu, habrá que comer algo. Xa pensei en todo iso. Ah, vale. Xa pensei en todo eso, por eso hoxe prepareivos algo para que chupe aí dentro. Vale, vale, vale. Ides poder comer algo. Hoxe ides comer esponxas. E así xa Esos son esponxas, chupa agua toda. esponxas de... Esponxas do baño, esponxas. Ah, para que chupa auga, claro. Sí, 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 sí. Non penso comer a mierda esa. Cariño, non seas cuadriculado, por Dios. No, cuadriculado é Bob Esponja. Eu non son unha esponxa. Eu non teño pensado comer esponxa. Non están tan malas. Eu xa probei. Porque son esponxas do Colle baño. unha. Son esponxas do baño, pero colle unha. Téndela que tragar, non andar a morder. Tragádela e pa dentro, vale? E xa está. Miña sogra había tempo que non tragaban. Que? Bueno, Ah, sabe como o purispán. Atención, esponxas de verdade. son esponxas do baño. E que cheira a vello, como a rancio, a antigo. Non sei. Ten un cheiro, un sabor, como a gastado. Pois é a esponxa que usa mamá para ducharse. Comela toda ou que? Vai comerche toda? Que son esponxas de verdade esas que hai no mar, as que venden en Lanzarote.
Ostras, ahora non podes beber agua 15 días, que eso medra, che dentro e a pata. Choupa. Un anuncio, non, un anuncio e vamos cos invitados de semana.